tal? Como andades? Pasade aquí a Recuncho Gamer Podcast. Benvides ao capítulo número 91. Xa estamos ao vivo na canle de twitch.tv/recunchogamer e tamén, pois, saúdo a toda a xente que nos coitade xa na fin de semana en YouTube, Spotify, esta cámara, hoxe cambiei de cámara, es YouTube, Spotify, iVoox. Se estamos en iVoox non vos enteras de estas cosas, pero senón, pois, queda este momento de paro por sí. Pois hoxe, vedelo xa no título, imos falar de series inspiradas en videoxogos. Me hago unha variante así un pouco retorcendo, tocando tamén o tema videoxogo. Así que hoxe pois temos unha serie de persoas tamén que van vir a axudar como case sempre. Temos primeiro aquí a Lara. Que tal, moi boas, Lara? Buenas noites, que tal? Buscando a Carmen, efectivamente. A ver a Carmen. Que Carmen? O Carmen Sevilla, que acordei que había o do Hugo no Telecupón. Verdad, é verdad. Oh, que grande. Ti acordaste diso, Ángela Triana? Home, claro que me lembro. Como non me lembrar de Hugo, que eu xogaba co teléfono apagado. Seguro que son capaz. Espera, igual hai que explicarlo porque estamos aquí xa en territorio hiperboomer, eu creo que basicamente era un programa de televisión que ti estás ao teléfono e marco 8, co 4, co 6, co 2, pois era como a cruceta e claro, xogabas vendo a tele. Sí, isto, o sea, era real. Eu agora dubido se isto me pasaba. Eu teño as miñas dúbidas. A fantasía nos 90 cos videoxogos. Lembrades este outro programa que eran rapaces que se metían nun videoxogo, que supoño que saltaban diante dun croma. Sí, que era un croma. Imaginaban que estaban nun videoxogo espectacular. Non lembro o nome agora, pero sí que era na primeira. Sí. Por las mañas. Sí. Di por aquí Ana Hanabi. Bueno, saludamos toda a xente que está chegando. Ana Hanabi, Lilium, Tas, Farun. Eu xogaba aún en MS2 hai un eche de tempo que era ao final unha especie de Endless Runner, de corredor infinito. Estades xogando Carmen Sandiego? Bueno, non vamos a adiantar. Digamos que dos temas que se barallaban hoxe para falar no podcast de hoxe, en todos entraba Carmen Sandiego. Así que é o nexo, é a nosa pedra filosofal hoxe. Que tamén é nosa pedra de apoio é a xente de Alita Comics, que outra semana máis pois están connosco no Recuncho Gamer. Xa sabes que Alita Comics pois é a tenda o grupo de tendas de banda deseñada, anime, contido relacionado con videoxogos, que tedes en Coruña, en Avenida Fisterra número 99, en Rúa Panadiras número 49 e en Santiago na Rúa Nova de Abaixo número 2. Hoxe non me saben as letras ben, pero as que me saben ben é alitacomics.com se vos pilla máis. Así que tedes moita cousiña de banda deseñada e tamén con cousas relacionadas de videoxogos en Alita Comics. Así que graciñas. Se vos parece, para non enredar moito, bueno, lanzamos por aí tamén a pregunta un pouco que farémoslo de, eu creo que a serie é mellor que as pelis, sí, non? En xeral. Sí, non, por a min funcioname mellor, por lo menos. É que é certo que pelis nos últimos anos va un pouco mellor, pero é que claro, viñamos de horribles. Sabedes cal é a última peli baseada en videoxogos que vi? A segunda de Jumanji. Que claro, Jumanji non é un videoxogo, pero na segunda parte desta saga moderna, Jumanji era un videoxogo, bueno, é como un arcade. Bueno, é igual de terrible que a primeira, pero moi divertida. Sí, que hai dúas das de... Sí, hai unha que é un... Pero non... Ai, sí, son videoxogos. Sí, hai unha que é Next Level xa, ou así. Sí. A primeira, a segunda creo que xa pasaron de rosca, pero a segunda, verdad que tiven así un pouco de fondo, entón non entra moito. En fin, bueno, non vou entrar aquí a Estás entrando en polémicas, meténdose ca película de Mario Bros, que é boísima. No, perdón, estás metendo con Sonic. Mira que unha cousa non defenderei, pero se é un entendo, pero iso vai para arriba. Bueno, antes de meternos co tema series e películas e máis, vamos ir ao momento máis favoritoso de Tiana, que cando entra esta sintonía que di tal que así, non lle digo play, verdad? No, porque Spotify está hoxe. Poño nerviosa. Rolling Stone.
Pois vamos con repaso primeiro polo máis próximo. Digamos que deixámoslo caer outro día no final do podcast, pero estamos xa en temporada de eventos de videoxogos que temos por Galicia. Imos citar tres, vamos para máis en dous, pero bueno, hai tres no que ven sendo pois os próximos 10-15 días que estedes incluso vendo isto xa en podcast en diferido, pois xa desde hoxe. Vamos comezar, vamos ir por orden cronolóxico. Desde este sábado, se non lembro mal, sábado e domingo, claro, que este non me mirei tanto, 22 ou 23, creo que son 22 ou 23, sábado e domingo, correcto. Está o Ponte Friki, que neste caso pois teredes a xente como Lilium e a xente de Toshio pois facendo, Ponte Friki con cultura xaponesa e tamén videoxogo. Destacamos eso, a Lilium e a Toshio como representantes de contidos e cousas que se pode ver por ali en galego, porque é certo que a nivel de comunicación pois o evento está un pouco máis en castelán todo, pero ben Lilium e Toshio por ali, así que convidamos a que pase en Camariñas, se non sei estou agora eu aquí que ando con mapa hoxe así un pouco tal, se non Lilium que se manifeste por aí que dé datos e sumamos agora máis datos. E logo o seguinte vendres, o vendres 28, temos en Coruña o Videoxoga Fest no Cesuga, que vamos a ver aquí un poquinho información de todo isto. O Encontro Educativo de Videoxogos de Referencia en Galicia. Vale. Sí, que parece como un eslogan moi... Bueno, pois un festival que está centrado sobre todo no mundo indie, no Cesuga hai xente que está ali facendo xogos, de feito teñemos presentados por exemplo na Spotaku, no ano pasado había representantes e demais. En este caso, pois eso, temos programas con charlas de xente do sector e logo creo que vou estar montando un trivial tamén. Pero non teño claro ainda. Creo. Queimarei a pregunta de Esperanza Aguirre e a que Cele Villalobos, esas nunca fallan. Están, por exemplo, tamén Rafa Alcalde, da directiva de Videoxogo.gal, Ángel Luis Sucasas de Mercury Steam. Mercury Steam eran os de o Castlevania estes en 3D e o Metroid este último 3. Tamén haberá mesa redonda con varios xogos indies. Ao final do evento, ás 5:30, pois torneos de Mario Kart e había algún Deloitte, non sei se era Smash ou todo xe que poñera por aquí, pero bueno, eu que vou Mario Kart e digo, vou pa Mario Kart. Pa que quero o que me interesa. No, sorpresa, vale. É sorpresa. Moi ben. Pero hai un Kirby. Oxalá speedrun de Balatro. Pois iso, isto é este vendres 28 na página web de videoxogafest.com, pois podedes pillar as invitacións de balde a entrada. E a semana seguinte en Carballo, estamos moi coruña-centric, xa o sinto, se hai unha cousiña tamén comentade por aí por outro lado, pero bueno, esta semana curiosamente máis en Coruña, que normalmente Pontevedra está máis forte nese aspecto. Pois eso, en Carballo os días 4 e 5 creo que son 4 e 5 correctamente. Atlantic Games Conference, tamén moi centrada no ámbito do desenvolvemento de videoxogos e as distintas ramas que levan o sector. Pois unha serie de conferencias que serán no Fórum de Carballo, non está ainda todo o panel posto, pero bueno, están aquí as charlas que creo son en galego, temos, ou por menos de xente galega, estamos a Alba Calvo e Ramón Méndez para falarnos de lo crecido en videoxogos, eso será o 5 de abril, e tamén Ana Boal, que anda por aí polo chat, que vai falar do marketing dentro do desenvolvemento de videoxogos, unha historia de amor e odio. E logo tamén, pois, xuntas outra xente como Sara Cubelos, José Ralui, Claire Gutiérrez, Ricardo Guzmán, Lorenzo Redailey, François Aliot, John Ingold, entre máis cosas. Así que nada, tedes Atlantic Games Conference, que non sei se dixen o nome do evento, pois tamén entradas de balde, o pasa que hai que pillar entradas na web para que teñades sitio.
Bueno, isto era un pouquinho todo. E logo veño aquí por unha cousa, pero bueno, é por lanzar unha bola tamén para se o chat ou nos comentarios que os comentaban unha cousiña. Fai uns días filtrouse imaxes de xogos de Sony que eran como unha especie de demos técnicas do que podían facer ca inteligencia artificial a nivel de animación e incluso de voz. Entón, fai nada, uns días saiu a actriz que pon voz a Aloy, a personaxe do Horizon Forbidden West, bueno, dos Horizon, Ashley Burch, pois falando un pouco de todo isto. Comentaba que sabe que iso en principio era unha cousa que non se iba a ensinar por fora, que non era o que vai proceder Guerrilla Games, os desenvolvedores do xogo, para usalo, que van contar cos actores, pero bueno, sí que lanzou unha reflexión sobre o uso de como pode cambiar a inteligencia artificial. Neste caso, centrábase no tema de que haxa bueno, na propia interpretación, tanto a nivel de recoñecemento de movimentos, de recollida de movimentos, como a interpretación, digamos, a nivel voz, a nivel, bueno, eso, locución ou dobraxe. Entón, claro, non sei se tedes algo de experiencia vos con isto, algunhas sensacións de estas cousas que están empezando a pasar con IA a modo aficionado, comentado, aquí non damos ninguén de... Home, ao final é que está invadindo moitísimos ámbitos do mundo artístico. Co cómic xa hai unha discusión moi prolongada tamén, e claro, agora, pois eso, poder aproveitar para utilizar as voces e as actuacións duns actores para despois emulalos, pois a verdade é que é normal que a xente vexa perigar o seu traballo e estén asustados, porque como que se sentirán, todo o mundo se sente moi desprotegido frente a todo isto. Entón é un problema enorme, o sea, é un problema enorme que supoño que necesitará moitísima legislación. Tamén é algo que están facendo agora e polo tanto todavía hai moito que traballar no sentido de como legislala, como utilizala, como non utilizala, pero claro, eu entendo que todo o mundo se estea vendo pois moi asustado e que están facendo cousas con IA que son traballos de xente que non... Os traballos de xente, aparte que eso, utilizar actuacións previas ou voces desas personas para reproducilas pois cunha IA, claro, é que hai moitas capas de problemas aí. Entón é algo que realmente claro, está agora un momento, pero que necesita moitísima legislación para protexer a xente desas cousas. Ti, Ángela, como ves? Claro, xa non é que se vexan asustadas ou ameazadas, é que realmente ese vídeo, esa animación que fixeron, que era interna, debería facer unha actriz, aínda que sexa para uso interno. Non ten... A mí non me parece excusa que sexa unha cousa, pois debería ser un traballo que se lle remunerara a unha actriz que é a que o vai facer correcto. O sea, non me parece que sexa non sei, o sea, ao mellor que non son, ao mellor son moi inxenua, pero paréceme que se nota un montón, e notase nas ilustracións que vemos feitas con inteligencia artificial, que se nota nos vídeos, non sei, se cadra isto mellórano, xa nos val, pero para min paréceme que é unha cousa como moi, non sei como dicir, como cutre. Xa non sou cutre do resultado, senón cutre a intención do que o fai, que di, aforro, tampouco lles pago os ensaios, e tampouco lles pago a baixa se quedan de baixa. É terrible, o sea, isto é tremendo. Di aquí Lilion que Ubisoft vai usar a inteligencia artificial para os diálogos dos NPCs. É que veño dunhas semanas moi sensible co tema da inteligencia artificial nos guións, porque a inteligencia artificial poderá facer moitas cousas, pode buscar información, pode che dar a ruta máis posible para chegar a un sitio, pero non sabe facer chistes, nin sabe buscar dobres sentidos, nin sabe facer algo mínimamente orgánico. Eso a min o que eu vin ata agora non me sirve, e penso que vai ser un descenso da calidade tremendo.
O sea, aí fai falla unha persoa creativa, e que a palabra é creatividade, na interpretación, na escritura, en todo. A inteligencia artificial será moi inteligente, pero non é creativa. Logo entraríamos no debate tamén de como se foron moitas destas inteligencias artificiales, como de onde sacaron información, o tema de derechos de autor, que xa non se veía para outro tema. Eu creo que dá para un podcast, pero bueno, temos que buscar xente un pouco que igual que saiba máis que nos. E tamén interesante ver as dúas partes, porque sei que hai xente incluso por aquí que pues, ten máis querencia ou máis por iso. Por exemplo, eu sei un uso que se fai no Final Fantasy VII Rebirth, que é a raíz do audio en distintos idiomas, os NPCs moven a boca co audio que chega. Bueno. Pero non en escenas principais, senón NPCs que ves por todo o mundo, e se é unha cousa mecánica que seguramente ter unha persoa só para facer iso, pois bueno, podemos entrar nun punto que optimizar dentro dun xogo tan grande demais. Logo outra dinámica de por que teñen esos xogos tan grandes é outro tema. O sea, que ao final creo que casi tiras de inteligencia artificial porque seguimos por un modelo de xogos a veces máis grandes e polo camiño perdese a parte artística. E hai un pouco tamén o que comentabas, o eso, de que estás atopando xente que está pasando o proceso de intentar ti aprender a facer algo, o sea, ter as ferramentas que a min, no, agora podo facer unha canción coa letra non sei que, pero o proceso de intentar aprender a tocar un instrumento ou de aprender a dibuixar, claro, é un punto que non sei, a nivel de intrínseco do ser humano é como abandonar unha parte. Sí, non sei, se cadra imos cara ali, xa non imos saber facer un resumo, porque xa non fai falta. Non sei, se cadra cara onde vimos, non o sei. Pero a min dame pena, pareceme que algo moi, non sei, fundamental, por lo menos para min, para como eu entendo o mundo. Aí hai o autotune do Bueno, xa autotune, claro. Bueno, autotune a veces se usa máis artísticamente que aí, pero sí. Xa meterse cousas tal. Pois nada, bueno, que tamén isto está pasando e nos engancha co tema que vamos falar hoxe, que tamén nalgúns idiomas xa está empezando a haber dobraxes en plataformas feitas con IA. Creo que en coreano, algún outro idioma xa se están probando cosiñas destas. Pero eso, xa que mencionamos series, imos coas series. Pois ese é o tema de hoxe, series de videoxogos, deixámoslos por @recunchogamer en todas as redes sociais nas que estamos, pues, a pregunta de cal serie de videoxogos inspirada nun videoxogo ou que toque temática de videoxogos vos atrae, e pois nós imos comezar como sempre cas nosas propostas, ou, bueno, a veces non propostas, non cosas a comentar, non ten por que ser unha proposta que vexades. Pero vamos a partirlo en dúas partes. Primeiro vamos comezar con series de animación e despois imos ir con series de pelexo, carne, todo isto. Así que, se vos parece, vos dar paso que mira, vamos co que estamos ameazando aí polo comezo. Carmen Sandiego. Vamos a comezar con Carmen Sandiego. Casi a primixenia, diría eu, case. Pois, a ver, moi prontiño. Donde se esconde Carmen Sandiego foi uns xogos educativos que saíron para PC e xa saíron alá no ano 85. Eu xoguei a un que creo que era do 90-91, que era para MS2. Eran xogos para aprender xeografía e historia, no que ti facías dun detective que tiña que ir atrapando aos membros da banda de Carmen Sandiego e finalmente a Carmen Sandiego, que era a xefa, que la roubaba cousas. Entón normalmente ibas interrogando a xente polo mundo adiante que che iba dando pistas de onde tiñas que ir a continuación. E no ano 94 fixeron unha serie, a primeira serie Carmen Sandiego, na que eran dous irmáns que traballaban para unha axencia de detectives e pois en cada capítulo tiñan que recuperar os artefactos que roubaba Carmen ou intentar evitar que roubara certos artefactos. Pois tamén tiña un rollo así moito de historia e tal. Esta foi a primeira serie que saiu. E despois, no 2019, Netflix fixo outra serie, pero esta vez
doulle unha voltiña porque a seguinte serie, a protagonista era Carmen Sandiego. A verdade, a min gustoume moito porque explicabache pois un pouco a vida de Carmen desde que era nena, que ela estaba nunha organización que se chama Bail, que son xente que entrena a ladróns, é como unha academia para entrenar a ladróns, era pois ela das mellores, pero nun momento dado pois ela rebélase contra eles porque descubre un pouco que son mala xente ao final, e o que se dedica é a devolver todo o que rouba Bail a xente que lle roubaron. E a verdade é que a min esta serie gustoume un montón, encantoume a animación, e a verdade é que disfrutei moito vendo. A primeira é moi dos anos, é super dos anos 90, o sea, non pode ser máis. E a seguinte, pois é completamente distinto o rollo, e a animación xa son moitos anos de diferencia, pero as dúas teñen o seu encanto, así que sí, a animación é super similar a Capitán Planetas. A bella era botaban na 2, creo que era. Pode ser, sí, eu xa non me acordo. Isto, claro, o tema de non saber as bandeiras. Agora a versión actualizada chamase o GeoGuessr, non é Carmen Sandiego, pero un pouco iso. Pero menos sexy. Sí, bueno, hai que ver os streams de Madia Levo tamén, que eso é outro tema. Facemos unha aperta. Se vos parece, veña, vamos a saltar. Vou así romper un pouco tal. Ángela, paso xa ti o das series. Pois veña, empezo por Arcane, por exemplo. Veña, Arcane. Vale, Arcane para min é como a revolución, non? Nas series de animación, e sobre todo baseadas en videoxogos, pero en series de animación. Paréceme que fixo aí, de feito, é a serie de animación máis cara da historia, serie, porque se comparase en cine, vi un vídeo no que comparaban o prezo do minuto de metraxe, e hai películas que sí que son máis caras, pero en serie de televisión sí que é a que ten a produción máis cara. Arcane é unha serie que está baseada no universo League of Legends, xogo que eu non xoguei, non pasa nada. Contache a orixe das personaxes principais, está centrado en dúas irmáns que son Vi e ao principio chamase Powder, pero despois sufre unha transformación e convértese en Jinx, que é o nome polo que se lle coñece no videoxogo. Vos vístela? Sí, eu vin a primeira temporada, falta má segunda. Pois a segunda vai che encantar. É que a primeira encantoume, o sea, a nivel visual e artístico é unha cousa que está a un nivel brutal. Está chulísima e ten unha cousa que fedellei un pouco por internet, e resulta que isto modelaron primeiro en 3D e por riba fixeron a ilustración. É un estilo moi guai, e cada fotograma poderíalo imprimir e colgalo na túa habitación. É unha pasada, sí. A serie ia sair no 2020, pero coa pandemia retrasouse un ano. Saiu a primeira temporada en 3 actos de 3 capítulos cada un. Ca segunda fixeron o mesmo. A segunda saiu o ano pasado, creo, se non me equivoco. Creo que sí, o en 2024. Sí. A ver, vou contovos un pouquiño por riba, e seguro que Lara podes contar mellor, porque a miña memoria e os nomes é terrible. Pero conta a historia de unha, dúas cidades irmás, que unha é como a de arriba, na que están os estudosos, os que teñen cartos, como a élite, e despois a cidade subterránea, na que está toda a criminalidade, os pobres, tal. Que ocorre aquí? Por un lado, na cidade alta, que se chama Piltover, hai uns científicos que están desenvolvendo unha tecnoloxía que fai que calquera poida utilizar a maxia arcana, de aí o de Arcane. E na baixa pois estánse rebelando contra estas élites e tal, e hai un científico que crea unha droga que fai que sexas moito máis poderoso, pero un pouco pois descontrolado, e acabaste convertindo nun monstro. Este é o caldo de cultivo para a transformación destas dúas personaxes, que ao principio son dúas irmás, pero sepáranse nun momento dado, drásticamente.
é un pouco pois a motivación da serie, non? Esta vida destas dúas irmás. Ten uns arcos de personaxe moi guais, a transformación que sufren todos os personaxes é moi interesante. Non sei que máis queres ti o mellor engadir, ou ti non a biches, Iago? Eu non teño curiosidade porque teño escoitado moita xente que intentou League of Legends e nada, pero que logo vai Arcane é outra cousa. Que creo que, por exemplo, Lilium deixábanola polo Twitter comentaba, tamén por se queren engadir algo agora. E creo que tamén engancha, estou falando un pouco de memoria, creo que agora tamén hai un xogo tipo Street Fighter, un contra un, que con personaxes do League of Legends, e non sei tamén engancha cos de Arcane, supoño, pero non lembro agora o nome, pero bueno, sí, o sea, ten pinta de que a nivel do traballo que teñen polas personaxes, que cobre máis vida que no propio videoxogo, que ten unhas mecánicas máis pois de combate, batallas pura dura, que igual non pode parar tanto na trama, pois que se expanda por aquí, pois está chula. Témola en Netflix, como decías. Cantos capis son? Son 9 cada temporada, o sea, 18. Bueno, eso é un asequible. Sexto del Den Ring, sí. Efectivamente, que dinos eso, que o xogo é xogo de batallas, Lilium, e a trama que está escrita en liña. Pareceme brutal que colleran un xogo aparentemente sen tanta tal e conseguiran facer esta historia tan chula e tan emocionante. Na segunda temporada é como que a emoción multiplícase. Xa verás, as personaxes collen moitísimas máis dimensións e moita máis profundidade. Pois que xa te digo, parecíame unha serie cun guión brutal, os arcos de personaxe son unha chulada, a nivel artístico está noutro punto completamente, o sea, chifrou unha serie, eso, eu non toquei o League of Legends porque non me gusta ese estilo de xogos, pero pareciume increíble que poderan facer algo tan genial a partir dese xogo. Sí. E a banda sonora está moi guai. Está moi ben, sí. Pois seguimos co seguinte, non sei se quedan a diga unha cousa máis. Non, porque senón igual entramos en spoilers. Todo o mundo ve la serie. Claro, lamentese por aquí Tas que Warcraft teña tantísimo lore e non teña unha serie. É que a peli tamén era terrorífica, así que... Sí, non a vi. Vamos co seguinte. Estaba guais os orcos. O sea, a nivel técnico a película era unha pasada tamén, pero aquí fallaba todo demais. Faltas, bueno. Vamos ca seguinte serie. Vale. Que para quen recoñece, estamos escoitando Bloody Tears, un dos temas máis clásicos de Castlevania. Pois Castlevania ten dúas series en Netflix. A primeira que tuvo 4 temporadas entre o 2017 e o 2020 está baseada un pouco na historia, ou sea, a historia do Castlevania 3. Bueno, temos os protagonistas que son Trevor Belmont, Saifa Belnades e Alucard, que pois a Drácula pasa algo terrible, que asesinan a súa muller, que é unha muller humana, e decide emprender unha vinganza contra toda Valaquia, contra todos os humanos de Valaquia, que van morrer todos para pagar polo que lle pasou a súa muller, que era inocente e non tiña culpa de nada. Entón, pois, estas tres personas acaban unidas para intentar deter a Drácula e os seus plans de aniquilar a toda persona que vive en Valaquia. Eu empecé a ver a serie, eu non xoguei moito os Castlevania, a verdade que paseinos moi por riba, son máis fan da banda sonora que dos xogos en sí, pero a verdade que me encantou a serie, o sea, a nivel de animación para adultos parecime que a historia era unha chulada. Ahora estamos vendo o vídeo de entrada, o opening, que me parece unha pasada, o sea, é unha chulada, e a serie en sí, sobre todo as dúas primeiras temporadas foron as que máis me gustaron. Gustoume moitísimo, encantaron os personaxes, a historia está guai, encantoume, o sea, a serie gustoume moitísimo.
e disfrutei un montón. E despois hai pouco sacaron Nocturno, que é outra historia diferente, que esta está máis centrada no xogo de Round of Blood e Symphony of the Night, que xa saltamos á Revolución Francesa. Estamos con outro Belmont e estamos en Francia, eso, xusto despois da Revolución, no momento da Revolución Francesa, e temos un vampiro que di que é un mesías que vai devorar a luz. E entonces temos pois estes novos personaxes intentando descubrir que pasa e quen é este vampiro. E tamén o nivel artístico moi alto, o sea, a nivel de animación para adultos é unha pasada, o estilo artístico, os movimentos dos personaxes, os combates, é unha gozada de ver. A min gustame moitísimo estas series. A de Nocturna a estou vendo agora, así que non podo dicir moito máis, pero a mí encantaronme. Disfrutei moitísimo vendo as 4 primeiras temporadas e a verdade que recomendo sempre un montón. Esta Nocturno é independente, non? Sí, son eso, moitísimo, varios séculos despois. Saltamos de a Valaquia da época de Drácula, falamos de 1400 e algo, saltamos pois a Revolución Francesa con 1780 e moitos. Non sei que cosa men de historia. E iso, en Netflix as dúas. E claro, o de Drácula, é verdade que en este Drácula non ten que ver cas historias clásicas de Drácula, as distintas versións que temos nos cines, non que non hai Van Helsing nin cosas destas, xa Drácula e o resto, olvídate, non van por libre, non? Sí, no, é outro Drácula. Además ten cousiñas como pois explicanche máis cousas dos vampiros. Hai moitos tipos de vampiros. Está moi ben porque tamén aparece Carmila, que é unha vampira da literatura tamén moi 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 importante. Ou ten cousas como, por exemplo, que te explican, o sea, nun momento ves que Drácula non é o que ten son coñecementos de maxia e tecnoloxía que son moi antigos, pero que a Iglesia por suposto predica en contra, que eso é maldade, que eso son cousas do diaño, cando en realidade son coñecemento moi antigo que el preserva e que todo se ve como mal. Entón xoga con un montón de cousas, pero eso, artísticamente é unha pasada. O castelo de Drácula é unha cousa increíble, a min encantoume. Eu, por exemplo, ademais, teño por costumbre ver todo no idioma no que se fai originalmente. Eu vina en inglés. A verdade é que me gustou moitísimo, fixome gracia que a voz de Trevor Belmont, Richard Armitage, que na peli do Hobbit fai de Thorin, escudo de roble, e a voz de Drácula, Graham McTavish, que é un dos ananos tamén do Hobbit. Entonces era como que interesante, que xuntaron a todo o mundo. Pois quedan aquí as de Castlevania, que pintan ben. E imos ir un momento a recuperar a Rita, que hoxe pasa por aquí en forma en diferido, en forma de simulación. Aplausos varios. Temos, bueno, xa sabemos, cando volva, xa sabemos de qual ir o podcast. Cando volva o formato físico. Mentres tanto vamos ver que nos fala, que é unha serie inspirada no mundo dos Dragon Age. Veña, Rita, dalle. Ola, rapaciñas, sei que hoxe falades de series. Hai moito tempo que non me paso por aquí, así que quería vir a dar a turra con as miñas pedras de avalar, que é Dragon Age, por suposto. Quería vos contar un pouco sobre Dragon Age Absolution, que foi unha serie que saleu para Netflix en 2022. Creo que estaba producida por un tal Red Dog Culture House. Bueno, a verdade é que están bastante ben, unha serie de animación. É destas series de animación do estilo de Netflix que son todas así un pouco parecidas, a verdade, no que se refiere ao estilo de debuxo, pero ten o seu encanto. A mí gustoume bastante. O máis bonito desa serie creo que fixo unha cousa que, por exemplo, o último xogo de Dragon Age non me satisfizo completamente, que foi pues, realmente mollar as más no lore e o world building, o ambiente
do mundo de Dragon Age. É unha serie que, digamos, sigue unha especie de roubo fallido dun artefacto, ten lugar en Tevinter, que é unha cosa moi interesante. Entonces pois ten a oportunidade de ver un montón de cosas sobre a cultura de Tevinter e un montón de temas que merecían ser explorados, como toda os temas sociales, da escravitude, das clases sociais, da clase de magos gobernadores, os templarios, e así un par de cousiñas máis que estaban moi ben. A protagonista desta animación é unha elfa, fuxida, que era unha esclava, e a súa banda de amigotes, que son mercenarios e se dedican pois a diferentes traballiños. Eles teñen que roubar un artefacto perigoso. O antagonista é un magíster, un maese destos de Dragon Age, que son tan rabudos. É un villano moi interesante e a verdade que recomendo esta animación. Ata aquí, graciñas, Rita. Bueno, que ven a escoitarlo outra vez. Non sei se ti biches esta, Lara. Home, claro. Vale. Todo dofen. Sí que é certo que a parte gráfica eu estaba dudando, me tinha ouvido do Castlevania ou era sí, ten así unha similitud. O Castlevania a animación está moi por riba, pero en fin, sí que a vin. A parte coincido con Rita, dentro do lore do Dragon Age hai un imperio que é Tevinter, que sempre está presente, pero por moitos motivos, casi todos moi malos, pero nunca, o sea, ningún dos primeiros xogos ocorren ali. Tes personaxes que poden ser do sitio, pero non ocorren ali. Entonces, esta serie estaba guai porque sucedía no Imperio de Tevinter e permitíache ter acceso a outras cousas, ver esas outras cousas dentro do lugar que nos xogos sempre ves desde fora. Entón, estaba moi interesante por iso. Pois tamén en Netflix, a Dragon Age, como era o apelido? Absolution. Dame rabia porque vou traer un pouco broza, todas as que estás rendo, en especial ahora que vai falar Ángela, teño tamén moita curiosidade do que vai. Que é isto do nivel secreto? O nivel secreto, Secret Level, é unha antoloxía, é unha serie antolóxica que son curtas duns 10-15 minutos, baseadas en diferentes videoxogos. Dos creadores dunha serie que tivo moito éxito en Netflix, que se chama Love, Death and Robots. Os mesmos creadores fixeron esta serie, que esta está en Amazon en Prime Video. Que vos conto? Ten entre o elenco está Arnold Schwarzenegger, Kevin Hart. Que máis hai aquí así coñecidos? Keanu Reeves, que non fai Cyberpunk, sorprendeume. Digo vos a lista de videoxogos que están homenaxeados nesta serie. Está Armored Core, está Concord, está Crossfire, está Dungeons and Dragons. Esta gustoume moito, a curta de Dungeons and Dragons está chulísima, deume mágoa que non siga o sea, tería esas personaxes que se presentan terían potencial para facer unha serie. Exodus, Honor of Kings, Mega Man, New World Eternum, The Outer Worlds 2, que esta está moi guai, Pac-Man, que esta a curta de Pac-Man serviu como presentación para o novo xogo de Pac-Man, este que tenga o estilo este tan particular. Que eu non entendí nada, porque cando vin anunciaron os Game Awards, eu cando vin isto, pero por que que pasou? Logo, claro, tiña explicación de Diana Hanabi, que lle flipa Love, Death and Robots, pero que estás recuperando aínda do episodio de Pac-Man. Pero me gustoume, porque como non esperas, dis, que está pasando? É unha personaxe que non ten memoria, que cada vez aparece no mesmo sitio, e hai unha voz que lle di o que ten que facer e dille que ten que sobrevivir e devorar ou algo así. É como estas non sei se vistes algunha vez este trend que hai nas redes sociais, que é un pouco sacar de contexto a trama dunha película
supostamente infantil ou inocente, e de súpeto, claro, ti sacala de contexto é unha cousa como terrible e que dá moitísimo medo, non? É un pouco que fan con Pac-Man, non? Na nosa mente é unha boliña super adorable que fai así, pero realmente é alguén que está comendo para non ser comido. Que máis? Hai un que vai sobre o Sifu, que este xogo no que cada vez que morres embelleces, está moi guai ese tal cual o xogo. Sí, ese xogo aí non fai un pouquiño, non é duro. Sí. O Spelunky tamén, o Unreal, e hai un de Warhammer, e despois hai un capítulo que é homenaxe ao universo PlayStation, no que saen diferentes personaxes de xogos de Play e de sagas e tal. E logo tamén a calidad de animación é moi ben, o sea, non está moi ben, tanto como Arcane, pero a nivel 3D. Ademais, como son de distintos autores, tes moita variedade, nunca pasoume moito con Love, Death and Robots, que me encantou. Non teñen a David Fincher esta vez, que era un punto extra, pero está moi ben, é moi disfrutable. Como Pokémon, claro, aí di Hanabi, ti sacas a trama de Pokémon de contexto e é terrible. Terrible. Sí. Claro, pois poderían facer unha curta horrorosa sobre esclavitude animal. Que, por certo, non imos falar de Pokémon, pero obviamente Pokémon, como serie de videoxogos, pois... A mellor idea, o sea, a maior impulsora de esa saga de videoxogos. Non é por nada, porque miña irmá comprou non sei cantos xogos de Pokémon porque era fan da serie. Isto é así. Claro, porque en Europa incluso que nos chegou, non sei se incluso chegou antes a serie de animación antes que o xogo. En Xapón si que houve máis tempo, houve uns 2 anos, pero bueno, tedes o capítulo de un día un xogo onde de Pokémon que falamos un poquinho sobre iso, sobre todo John, que nos falta ese país, pero bueno, obviamente Pokémon sí, será case das primeiras. Vou ir con algunha que é anterior, e logo hai algunha tamén en comentarios de Pac-Man que aínda é anterior, pero vou facer un repaso rápido e de paso nos vamos ir xa a unhas cantas series que podemos atopar en galego, ben sexa con dobraxe ao galego ou con subtitulaxe ao galego, se queremos ver en versión original. A primeira delas pois sería das 6 que hai de Sonic, 6 series que hai de Sonic, non parou. Neste caso Sonic Prime, que chegou en galego. Green Hill desapareceu. E a culpa tela ti toda, Sonic. Isto como se amaña? Ven comigo. Cada escachamundo alberga un fragmento que xera unha versión alterada da nosa realidade. Se os traemos aquí... Pois, neste caso, Sonic Prime, serie estrenada a finais de 2022, que se partiron en 3 temporadas de 8 capítulos, en la que basicamente é unha temporada longa de 24. Bueno, pois neste caso Sonic metido na voraxe nesta dos multiversos. Está ben, está entretideu. Vin a primeira temporada só, pero eso, John sí que veiu, creo que ben inteira, pero eso, casi destaco eso de poder disfrutala en galego, pois creo que a traducción de Manuel Arca, Sonic interpretou Nacho Castaño, que, bueno, en Mareas Vivas o Rubio, digamos, o que estaba na emisora e demais. Bueno, é máis xente, e a dobraxe moi ben. A verdade que hai unhas collas aí de termos ademais que están chulas, e polo que me din hai unha par de referencias ao noso amigo John, que se meteron unha serie de a 1000, vou ir a 1000 a por non sei que cousas. Isto constame que algo hubo de iso, que se meteu algún a 1000 de máis do que igual pedía a reducción. Pero bueno, eso, está en Netflix, pero Sonic tivo outras 5 series anteriores. Comezou no ano 93, espérate un momento que tiña que ir máis a man. Comezou no ano 93, de feito saíron no ano 93 dúas con 15 días de separación máximo dunha de outra, unha táctica sen ningún tipo de fisuras. Espérate un segundo que estou aquí pillando un link que non me está pillando. Gustoume moito aí nese cacho que puxeches que había escachamundos. Sí. No, escachamundo pareceme un termo espectacular.
Sí, o chilipán creo que chama o cachorro quente que pica e demais. Si, teño aquí as de Sonic. Está en Netflix en galego, sí. Esa está con dobraxe ao galego, 3 temporadas, 24 capítulos en total. Pois a comezos no 93, Sonic chegando desembarco a Estados Unidos, pois naceron dúas series ali que son a primeira, Adventures of Sonic the Hedgehog, que basicamente é pequenas curtas estilo o Coyote ou Correcamiños. Basicamente é un pouco isto, xa sabes que en o Correcamiños é quen pode ser o Coyote. Pero un pouco esa dinámica, capítulos curtos autoconclusivos, e que chegou a Telecinco, creo que estaba. Tamén con poucos días de separación chegou Sonic the Hedgehog Complete Series que chaman Sonic Sat AM, porque botaban os sábados pola mañá en Estados Unidos. Este era un pouco xa máis pois como se tivese que facer un pouco máis banda deseñada, tiña así como un lore un pouco máis serio e demais, e unha serie de personaxes novos que non corresponden ca original. Logo hai outra que é Sonic Underground, que eu esta creo que de finais dos 90 pouco vin, así que tampouco vou parar moito. E logo houve en principios dos 2000 Sonic X, que esta está inspirada en parte co personaxes xa da época de Dreamcast, aparecen xa Shadow, Rouge. De feito, hai como uns 12 capítulos que resumen o Sonic Adventure e o Sonic Adventure 2 en capítulos, o sea que eses están bastante ben, porque quen coñece o material base son capítulos que ven, e tivo un total de 3 temporadas con uns 70 e pico capítulos. E logo unha que non sei se agora ainda aguanta en Netflix, pero Sonic Boom, que veo acompañado dun rediseño de personaxes que houve de Sonic que foi fatalísimo, non se volveu esa idea, que digamos teñen extremidades máis longas. O problema foi o xogo, que era horrible, que o sacaron sen lanzar en Wii U, en fin, todo o que podía ir non foi. Pero a serie, a de Sonic Boom, está nese punto de que é autoconsciente e ten esa doble lectura de que funciona ben para a rapazada, pero que rompe cuarta parede e hai cousiñas que non chega a ser Pixar, pero ten momentos simpáticos, e incluso ten momentos de isto xa predixo Sonic Boom, sexa, as eleccións de Trump predixeron deste ano, predixeron Sonic Boom. Hai que decir que son tamén capítulos curtiños, 15 minutos, esta simpática, tamén esos capítulos de conclusivos sen máis historia, pero bueno, os guións hai uns cantos chistes que están ben. O sea, se vos queres meter en alguna de Sonic porque o sea, ainda que sexa menos representativa do material base, quizá case, pois a de Sonic 1 eu creo que é máis solvente. He feito este caso, creo que non hai ningunha serie máis de animación que este dobrado galego. De feito, serie de videoxogos que este dobrado galego non hai, polo menos das que nos deu aquí o radar de buscar, non hai ninguna máis, pero hai algunhas que sí que temos subtítulos a galego, e con isto xa imos pasar tamén xa a series de carne, que se vamos chamar. Pensei que nos íamos librar hoxe, pensei que non vira Lara de Yakuza, pero non. Digo de librar como se a mí non me gustase o Yakuza. Isto é unha hipócrita que flipas, pero bueno. Vamos ca Yakuza Like a Dragon, que nada, ten uns meses só. Sí, ten uns mesiños, está en Prime Video. Bueno, pues esta serie o que se centra na historia principal do primeiro Yakuza tal. E eu teño que decir que a min non me gustou a serie. De feito, quedame un capítulo por ver e estáme costando a vida acabar de vela. Non porque non se parezca ao xogo, quero decir, a historia principal é basicamente esa, e non teño problema nin cos personaxes, quero decir, entendo que é imposible facer unha película dos videoxogos de Yakuza, o sea, porque é imposible xuntar esas historias tan dramáticas centrais con a bizarrada toda que vai ao rededor. Eso non se pode facer nunha película que explota a cabeza a xente, o sea, non é nada. Pero non sei, non me gustou o ritmo da historia. Ten unha maneira de andar dando saltos no tempo continuamente, cara adiante, cara atrás, que ao final pareceme que rompe moitísimo a línea da historia, o que fai quitarse da historia completamente, e a verdade é que non sei, non me enganchou nada a historia, o sea, xa sabía, claro, xa sei cal é a historia, xa é a historia básica, pero
Non me gustou como se fixo o guión no sentido de esos saltos no tempo continuos intentando explicarche a historia de diante para atrás, de atrás para diante. Pareceume que rompía moitísimo o ritmo da narración, que facía moi confuso, non tiñan gracia os personaxes, non tiñan, non sei, non enganchaba a historia, non me gustou, a verdade é que non me gustou. Pregunta Ana Hanabi se ten pinta de típica interpretación xaponesa forzada. Un pouco sí que ten. Fer Moreiras coincide que tamén lle pareceu terrible. E ainda vais a rematar, Valente. Home, eu cando empezo teño que acabar, a non ser que unha sexa unha sexa, o sea, non pode realmente con ela decir non podo conseguir con isto. Normalmente cando empezo remato, pero eso, Minicos aplaude ferventemente a involucración por documentarse. A ver, eu creo que cadrou tamén. Xa te metiches aí, xa que estás, pois vamos a avisar a navegantes. Teño sentimentos encontrados que traigo. Bueno, neste caso, hai que dicir que sabedes en versión original, tedes subtitulaxe en galego, que non sei se probaches ti vela en galego cos subtítulos ou tal, por sí, de feito sí que tiña aposta cos subtítulos en galego, se non recordo mal. Vou con outra que tamén ahora estou dudando se está subtitulado dobrada. Eu creo que está subtitulado galego, se alguén ten o dato que me saque, porque puxe a memoria, que é a serie de carne, no, porque hai algunhas de animación, pero a de carne de Resident Evil de Netflix. Biche de la no. É que estou entrando no placer culpable. Porque, a ver, primeiro tes para mí un actor que como a copa dun vino, que é Lance Reddick, que, bueno, das últimos traballos que fixo, que nos deixou fai tamén uns meses. E demais, claro, neste caso, digamos que Lance Reddick fai o personaxe de Albert Wesker, que para que quen coñeza o personaxe de Albert Wesker, digamos que sería o typical nazi, veriario, veri todo, e aquí, pois, un actor negro. Xa, eso de primeiras choca un poquinho xa con material base, pero bueno, vale, compramos, veña. E neste caso a serie transcurre en tamén dúas liñas temporais entre o pasado, cando as fillas xemelas deste Albert Wesker pois van por unha serie de situacións, son pequenas, están en New Raccoon City, que sempre me parece moi ben isto de chamarse New Raccoon City, como a Raccoon City original foi moi ben, vamos a chamarse New Raccoon City, como Titanic 2, moi ben, todo bien. En este caso, hai que dicir que é unha serie que está ben, o que é a factura de efectos especiais e máis está ben, de ritmo está ben, o guión non ten puñetero sentido, o sea, é entretida. É como Resident Evil, realmente, non? Sí, pero o sea, podo dicir, é unha boa serie, non, que os 8 capítulos pasaron bastante rápido tamén, ben, sí. Claro, hai unha serie de, claro, e logo, sobre todo se vos gusta tamén típico cine de zombies e máis, pois tamén entra un pouco niso, pero logo empeza a ter unhas ideas tamén xa con experimentos de ADN que dis moi ben, tiramos aquí un dado, que saiu cocodrilo xigante, veña, pum, ala, por qué? Onde está? Entón, hai que dicir que as 2 semanas de presentar, o sea, de estrear ademais, que se estreou toda de vez, pois diríamos que acaba en cliffhanger e acaba en que cancelaron, o sea, xa que pero moi ben, xa está entretido, non vai ningures. Entón, depende como teas o corpo. Se queredes ver un poquinho tes curiosidade, home, está entretido, pero non a piedras con grandes expectativas. Pasa que eso, Lance Reddick, que para min parece atorado. E logo hai unha cousa tamén, toda xente guapísima en xeral. O sea, toda a xente que sae, a pesar de esta tal, dir, joder, ten un acabado, dis, todo super algoritmo, moi serio algoritmo, todo en confort, todo moi bien. Hasta aquí me resumo do New Boy Morto de Minicos. New Boy Morto, efectivamente. Sí, pasou calquera cosa. Se podedes, vamos ter algúns dos elementos que deixaron por aí por redes sociais, se pode decirme algúns mentras miros que non actualicei. Mira, JPV di Fallout. Eu vina e gustoume moito.
Non sei se vos a vistes. No, Está teño en... pendente. Estás abonada a Prime, que vexo que... Sí, correcto. É que tive unha época na que só tiña Prime e vin todo o catálogo. sí, é que están todas as contas. Gustoume moito Fallout. Adrián, non vexo o apelido, di The Last of Us. Cosman. Espectacular. Pois The Last of Us, que gustoume moito tamén. Está a piques de estreas a segunda temporada. Non queda nada. Logo do demo, dinos por aí, a ver, xa teño por aquí todas. Dinos que pois eu metería como serie Psycho Odyssey, que non coñecía que existía, que é a serie da creación dos Psychonauts 2. Que é un show que eu probei un pouquiño, te moi boa pinta. A mí encantoume. Sí, pois tes aí unha precuela por se... Eu non sabía. Por se procede. A ver se hai en Prime Video. The Loser que era? The Loser... É que isto non é como de ver. The Loser Chronicles di a de Castlevania. Logo temos aquí que están novas. Di Marco Sack que The Last of Us xoga noutra liga, que tamén, bueno, pois Last of Us ti bichela, non, Ángela? Sí. É que É unha chulada. Bueno, non só porque está Pedro Pascal, que pois o único deus ao que hai que rezar, senón porque está moi guai, porque eu penso que toda a xente que eu non xogara o xogo sabía de que ia e tal, pero non, como non teño PlayStation, pois non o probara. Eu esperaba unha serie de acción 100%. Esperaba unha serie como Resident Evil de zombies, disparos, e acabouse. É unha serie na que hai zombies, pero é unha serie sobre persoas, é sobre as historias das persoas, é sobre a paternidade, é sobre a perda. Pareceume increíble. Gustoume, foi moi criticada a elección da actriz porque físicamente non se parece tanto, pero pareceme espectacular. Pareceme que a min, personalmente, fíxome empatizar esta muller con esa personaxe moitísimo, gustoume moito. Bueno, primeiro, en relación a isto, Pedro Pascal non é o rol habitual de protector de xente pequeniña. E logo pregunta a mini cosa que, bueno, xa que está fermorías casi que respondese, pero sodes partidas de traducir os títulos ou de deixar o original? Falaba isto con Marita outro día, que perdemos unha costume moi guai, que era de facer spoilers no título. Non? Certo. La semilla del diablo. Isto xa non se fai, porque a película chamábase Rosemary's Baby. Ninguén sabía quen era o bebé, pero nós dicimos la semilla del diablo. Por que non facemos isto, non? Sí, pero me do sexto sentido, Bruce Willis estaba morto, non? Pois así. Pero iso creo que depende dos países, en algunhas culturas é como que hai títulos máis tirando para spoilers, creo que en algúns países asiáticos. Eu teño visto non só de mundo xeral, de sitios moi tal, en plan de títulos traducidos que arruinaron o contido. Claro, pois se é para eso, sí, a favor totalmente. Se non, sí, non sei. Bueno, Marco Sack tamén di que disfrutou de Jacuzzi ainda cos seus erros. A Mourel dinos a do Dragon's Dogma de Netflix. Non sabía que había do Dragon's Dogma. Sí, vale, pois ven do Dragon's Dogma que saiu o segundo tal. Efectivamente, eu estaba buscando isto de China, se isto sí que o sexto sentido era él estaba morto ao final. Non confundir como unha vez no Parlamento, non sei que dixo Rueda, que dixo que era que o neno que estaba morto. Que o neno, sí. Dixeron mal. Señor, eu sei que usei ese audio no concurso monólogo de Tanzo, non me acordo como era o rollo, pero era algo así. Dinos aquí, mira, Sislax, o Pac-Man and the Ghostly Adventures. O que pasa que de Pac-Man creo que mínimo hai dúas, porque temos o Ghostly Adventures, que é unha serie tamén da época do Sonic Boom de 2014, que vamos ver aquí algunha imaxe da serie. Esta que nos recomenda Sislax, xa en pleno Bandai Namco e demais. Bueno, pois pues eso, animación 3D, non sei, ten un pinta un poquinho así. Ah, non, espérate, este pillo o videoxogo.
Eventos de Australia, vale. Decir, parece un videoxogo. Entón debe ser, a serie debe ser a que era bella, claro. Todo aquí e tal. Había unha serie que nos deixaron por aquí por Twitter, creo que era a imaxe, logo recuperáramos. Que era iso, que era o Ghostly. Vamos ir para dinos tamén un Leo o Arcano, Arcane. Paula Rodríguez Rivera dinos pola calidade de Last of Us e Fallout. Aproveito tamén, xa meto a cuña agora que mañá na fin de xogo, neste caso con Paula Rodríguez Rivera, que nos dixo aquí o comentario, que imos falar do Anormal Lost Phone, videoxogo que vai de que atopas un móvil pola rúa, empezas a investigar e tes unha historia, está moi chulo contado, non sei se o probaste algún de vos, pero bueno, contamos o mínimo para non destripar moito, porque é un xogo curtiño de 1 hora e media, 3 horas, segundo canto quedas e demais. Aquí está a de Pac-Man, que non a deixa Romeiruga polo Twitter. Efectivamente, esta eu creo que ainda anterior a... Esta debe ser dos 80 polo pixel que ten aquí isto sacado. Creo que é o único que nos deixan por Twitter. Non, tamén Lilium reivindicando de Arcane, como víamos antes, que reivindicou un aspecto do LoL que foi moi ignorado e ben traballado, como é a arte e o lore das personaxes. E por último, quedanos por aquí o que nos deixaron por Blue Sky, que creo que tiñamos aquí a Carlos Cés, que nos deixou un fío bastante completiño de ideas e pois tocando un pouco cousas que xa falamos, falanos do Donde está Carmen Sandiego, que saiu nos 80 o xogo, e deu lugar a máis xogos e a dúas series, unha dos 90 e outra recente de Netflix, como contou antes Lara. E logo, non sabía que había... O sea, ahora tamén soando un poquinho dos Rabbids, di que estes histéricos coellos alienígenas, o spin-off que chegou a ser máis coñecido co Rayman original. Si, un pouco os Minions, non? Pasou ya Rayman como a Gru, entón volvense máis coñecidos os Rabbids que Rayman nunha época. E por último, dinos por aquí Carlos que esta tiña que existir. O raro é que fose primeiro xogo e despois a serie, todo percibende que ao contrario fala do Cuphead Show. Sí. Cuphead, por xa que non o ten ubicado, un xogo tipo Run and Gun, pero que centrado en bosses, con apariencia moi de buxo animado dos 40-50 de Tex Saber e estas cousiñas. Din por aquí Ana Hanabi tamén de máis cousiñas, de que ela viu a de Halo, que tamén que non estaba en Amazon, e tendo en conta que un dos pilares de Halo é Master Chief, nunca saca o casco, e na serie Master Chief pasa máis tempos en el que con el. É de Amazon? Pois igual non. Non sei se non será de Apple, Digo, a ver. Non sei, bueno, confirmamos a mentres. Di, claro, como lle pagaron a matar hai que verse a cara. Bueno, no Mandaloriano non se lleve tanto, non? Non. Creo que estou pensando, digo por buscar un... Non, por Xuiz Dredd é un personaxe que nos cómics nunca ensena a cara. Cando fixo estar unha película, pois iba a cara descoberta. E na película boa que fixo o Cal Urban de Xuiz Dredd, tiña o casco posto sempre. Así que eso non é excusa. Era Cal Urban. Sí. En Sky Showtime. Sky Showtime, vale. Sí, o sea que, bueno, claro, no meu caso sea eu teño que entrar por Amazon, así que por iso a Capitana Phasma tamén, Capitana Phasma tamén, sí, e certo. aparte que casamos na personaxe, bueno, en fin, que cabreo ca triloxía nova, sobre todo co Nobel, pero bueno, isto danos para outro día. O sea, no, Star Wars non, en fin, bueno, ata que as series, bastante repaso, bastantes boas recomendacións, e logo tamén tedes a Resident Evil. Vamos con... Pero vamos a ver, ti pasaches un bo rato vendo a serie, pois hasta non precisamos aquí nada máis, non tens que justificarte de nada. No, sabes, por exemplo, logo teño problemas con, por exemplo, Last of Us, eu non estou vendo porque eu xoguei Last of Us 2, chámame raro, Last of Us 1 estou nese punto de que xoguei no 4 ou 5 horas, deixei no sen tocar, volvo, non me acordo como se xoga, teño que comezar, e pasoume xa 2 3 veces, entón non se avanza, entón non sei se vai ser antes o xogo ou a serie, pero bueno, a temporada 2 xa teño, non me vou comer spoilers da 2. Dito cal, toca agora para cederlle non sei se o testigo, bueno, para poder ceder o isto, que é o Open de xogos para sí,
Así que imos ca listaxe de peche de podcast. Xa sabedes, pois unha lista que temos que adivinar unha serie de ítems ou cousas que nos pide Ángela e que, pois hoxe Lara e servidor temos que intentar adivinar, pero tamén está o chat para botarnos unha man, seguramente máis dunha. Vale. Así que, tema. O tema, o lóxico hoxe Sí. era mellores series baseadas en videoxogos, tal. Que pasou? Que eu puxeme a buscar isto e había 15.000 animes totalmente descoñecidos e dixen, non acabaremos xa máis. Non que claro, non nos metemos no pozo do animación xaponesa. Claro, sí, Hack-Sign xa... Entón fixen unha trampa. Entón vou vos pedir o top 10 de series baseadas en videoxogos ordeadas segundo IMDb según a súa popularidade. E a popularidade nesta web compónse de cantidade de visitas, páxinas vistas, calificación promedio do usuario, premios gañados polo título e varios outros indicadores. Wow. O sea, hai como unha mestura de diferentes cousas. E queremos o top 10. Top 10. Sinxelo, Dale, Lara. Bueno, hai unha que eu non coñezo. De Last of Us. The Last of Us é o número 1. Ben. Vou dicir Fallout. Fallout é o número 3. Arcane. Arcane é o número 4. Falta 2. Non vou dicir Resident Evil. Entran de animación. Bueno, sí, Arcane, claro, sí. Sí. Castlevania. Espera. É un non. Sí, é o 9. Ui. Que pode quedar por aí arriba? A ver, das de hoxe menos A de Super Mario dos 90, que non falamos dela. No, vaya temazo, vaya temazo. Que non. Bueno, estamos cantando sempre. No, Secret Level. Secret Level, sí, é o número 7. Vale, que máis pode entrar por aí? Vou dicir a Dragon Age. Dragon Age, non. Dragon Age non está nin nos 20 primeiros, siquera. The Witcher? The Witcher é o número 5. Henry Cavill é o segundo. Deus, a colle que temos que rezar. Nos faltaba The Witcher, sí. Falta o 2, o 6, o 8 e o 10. 8 e 10. Bueno, non vamos. Es moi ben. Do 2 falamos. Non nos, pero alguén falou. E do 10 tamén. A ver. De que falamos? Aí estamos dando pistas. A ver. A do Halo non pode ser. Halo é o número 2. En serio? Sí, ten un 7,3 de media, menos que outras que están na lista, pero ten moitos comentarios e moitas visitas á páxina, co cal pues, entra en popularidade no número 2. Vou tirar, a ver, IMDb tamén ao final tamén tira un pouco para Yanquilandia, tamén son, bueno, como Metacritic o Tony Hawk. Din por aí, veña, Pokémon, sería Pokémon é o número 10. Moi ben aí Ana Hanabi. Chapo, queda? Quedan dúas, non? Sí, queda o número 8 e o número 6. Xame, The Witcher xa. Pero, sí, The Witcher sempre baila nas categorías, sí. Sí. O número 6 é que eu nin coñezo a serie, nin coñezo o xogo, direi vos. Que pinta ten? Non sei. Cartel. Ten pinta como de cousa de un pouco de mafia. Pero non é mafia. Ostras, sí, sei cal é a serie, non me sale o título. Vamos dicir de que vai?
Mafia británica. Ui, non é de Getaway. Non. No, Bueno, non sei se peli. está, é que non sei en que, a ver. No, pero sei cal é, pero non sei o título. como estamos con británico tal. Claro, a de Psycho Odyssey non está, entendo. Ah, sí, está basada nun videoxogo que se chama absolutamente igual. Era un videoxogo de PlayStation portátil do 2006. Pero que te perdimos. Sí, perdéchesme. Non No. estou. Xusto cando xe a pista, sí. Ah, vaya. Pois está basada nun... Ah, aí está. Esto, Sí, pois efectivamente. é que Guns of London é a secuela do The Getaway, creo. Ah, que sí. uso de PSP. Creo que sí. Pois non sabía que tal. O sea, bueno, estaba aí no poste. Bueno, estaba aí preto. E falta Falta 8. o número 8, que é unha serie. Ai, espera, que igual non nos vale, porque aquí pon estreno 2025. Estreouse xa. Deixate Ui. Non será de Tomb Raider. Non, aínda non se estreou. Por que ten tantos comentarios? A xente está toda con isto. Pois se queres teamos o 11. Eliminámolo e pasamos ao 11. Vale. Pois veña, do 11 sí que falo alguén de nós. Carmen Sandiego. Non, Sonic. non. De que vas? Laika Dragon. Resident Evil. No. Dragon Age dixémola antes. Sí, iso Pero non dixemos. é. Pero estaba máis longe. Cal. E cal nos queda daquela. Ostras. A ver, Lara. Concentración. Unha da que falou Lara. Castlevania, pero nocturno. Correcto, vale. Castlevania Nocturno. É o número 11. Bueno, pues moi ben aí. Logo no Sonic TikTok Prime, xa- que saibas que está no 16. Para min é mellor Boom, pero bueno, como é máis recente, máis popular ahora, pois Boom está no 20. E Carmen Sandiego, a moderna, está no 18. bueno. E cal é a que estaba que veches que eliminar porque ainda non se estreara? Devil May Cry, que se vai estrear en Realmente- abril. Pero xa hubo unha serie de animación xaponesa de Devil May Cry. Eu Seguramente. teño os DVDs de feito. Ajá. Igual que por aquí están citando Tekken, Street Fighter, Dark, que iso hai animes, Claro, é que se pos por a puntuación é todo animes. De Dicen, feito, non imos coñecer de a feito- mitade. De feito, Tekken e Street Fighter creo que daban cintas de VHS cada hobby consolas dos primeiros capis, porque eu creo que algún deses teño por aí. Pero bueno, ben, bastante completiño. Bueno, moi ben. Sí, está ben. Logo a ver que fa co rótulo no TikTok, pero isto xa é problema do primeiro mundo. O rótulo ocupa máis que a lista. Sí, no, pero ahora que como é 11 tal, ben. Pois nada máis, vamos ir xa ca sintonía de despedida. Veña, vamos para aí. Pois antes de marchar, lembrarvos que iso, mañá temos novo, mañá mércores ou esta semana mércores tedes novo capítulo de Na Fin de Xogo, que tedes faremos de A Normal Lost Phone, xogo indie moi recomendable, moi tamén rápido de xogar, e logo tamén baratiño, creo que anda no órbita dos 3-5 euros. Con Paula Rodríguez Rivera, doutora en educación e socioloxía, bueno, aplicada a videoxogos neste caso, moi interesante o que nos ten que contar sobre este xogo. Tamén, creo que a primeira vez que o comentamos no podcast, se non lembrámoslo outra vez, que agora na canle de Xabarín pois temos o xogando en galego, que como xogos así que van funcionando, pois volvense multiplataformas, pois tamén o xogando en galego, o programa que tiñamos na plataforma da galega, agora tedelo tamén nas redes de Xabarín, cada xoves un capítulo novo. E esta semana pois estáse publicando o 3, que era o do Super Golden GP, que creo que o facías ti, Ángela, creo, Sí. presentabas ti ese. O que había unha C15 Efectivamente, sí. correndo Esa parte rallies. Ese era guión teu, non de chat GPT.
E nada máis, para máis cousas que faremos por Recuncho Gamer, aparte do TikTok, bueno, Instagram, pois vamos sacando algún cachiño de podcast, algunha cousiña máis, pois tedenos aí en @Recuncho Gamer, e tamén máis cousiñas. E pois no YouTube e Spotify tamén os podcasts de Recuncho Gamer Podcast, e perdedes parte deste ou queredes recuperar algún dos antigos, que temos xa 91. Xa estamos na do 100, que cae por finais de maio, xa vos aviso. Que nervios. Miramos a ver se podemos facer unha cousiña así un poquinho máis de que se veña xente ou demais. A donde xa veremos. Purpurina, lentejuelas. Efectivamente. Brilli. Brilli. Skin. Skin. Cambiaron un skin. Tamén, pois, a quen queremos que vote 100 programas ou máis conosco é a xente de Alita Comics, xa sabes, a familia de tendas de banda deseñada que tedes en Coruña e Santiago, en Rúa Nova de Baixo número 2, e na Coruña en dous sitios, tedelos en Rúa Panadeiras número 49 e en Avenida Fisterre 99, que ademais de ter libros, mangas, banda deseñada, tamén en galego, produtos relacionados con videoxogos, pois tamén hai actividades, firmas de libros, así que pendentes tamén nas súas redes sociais de cando hai estas actividades. E se non vos pilla preto, tedes alitacomics.com. Vou recuperar a sintonía porque me quedo por aquí que se me perde. Creo que nada máis. Graciñas aquí por botarnos hoxe aquí en seriaos no capítulo Ángela Triana. Graciñas, boa noite. Gracias a vos. Lara, tamén tiñes por outro martes máis. Graciñas. Ana Peleteiro, comida especial. Bueno, dicir que, bueno, cando tiñamos unha sección dun sofá, estamos niso tamén, pero iso. Vémonos o martes que ven no Recuncho Gamer Podcast, pero iso que ainda hai moito máis recuncho durante a semana. Así que, nada, pasade boa semana. Chao, chao.